Que tal, como estades? O Goberno incoará o 4 de novembro o expediente que permitirá declarar a cidade de Ferrol como lugar de memoria. Converterase así na primeira de Galicia en obter este recoñecemento do que xa gozan outros espazos emblemáticos da xeografía española, como é o caso de Guernica. Avanzaba o en Vigo o ministro de Memoria Democrática, Ángel Víctor Torres. El 4 de noviembre incoaremos en el Boletín Oficial del Estado la incoación del lugar de memoria para Ferrol. Para todo lo que es Ferrol, igual que hicimos con Guernica, hay razones históricas desde el siglo XIX de la lucha por las libertades, por la democracia de Ferrol, para que sea lugar de memoria, y continuaremos con otros lugares también de Galicia. O visto e prace do Goberno é o froito de meses e meses de traballo por parte de historiadores, investigadores e asociacións memorialistas da zona que elaboraron un minucioso informe no que describen o importante papel xogado por Ferrol na defensa das ideas democráticas ao longo da historia do último século. Unha historia de loita e resistencia repleta de lugares, de persoas e de fitos singulares que fan da cidade departamental un verdadeiro lugar de memoria. O historiador Xosé Manuel Suárez é o autor deste informe. A singularidade deste informe é que nos fala dun lugar nuns momentos concretos da historia, non? Sino que é un proceso que abarca 100 anos, non? 100 anos da historia, e todo ese movimento, o que facemos é unha descripción dun proceso de defensa das ideas democráticas, de loita por as ideas democráticas, desde a burguesía liberal do século XIX hasta o momento obreiro do século XX. Pero o mapa de Galicia está cheo de lugares enlleiros, lugares de loita, de resistencia, de sufrimento e tamén de dor que falan por sí sós e que deben ser protexidos, coñecidos e tamén recoñecidos, como o cemiterio de San Breixo de Celanova ou o Campo de Aragón en Ourense ou o vello cárcere de Lugo ou o entorno da Torre de Hércules na Coruña ou a Casa Cornide, a Casa Casares Quiroga ou o Memorial das Víctimas do Portiño. Hoxe, na Ferida Aberta no 36, percorreremos Galicia na procura dos nosos lugares de memoria. O Campo de Aragón é o maior exemplo da violencia sumarísima que seguiu o franquismo e o exército sublevado onde o comezo. De feito, o Campo de Aragón, foi o punto onde máis execucións houbo en toda Galicia. Entregamos a solicitude que as firmas dos familiares das 90 persoas ali soterradas que sufriron prisión na cárcel de Celanova. O que se pediu dentro do Concello polos informes do Instituto Cornide foi a Casa Casares, a Casa Cornide, pero tamén o espazo en conxunto o entorno da Torre de Hércules, vale? Porque aí é un lugar evidentemente de fusilamento, é un lugar de execución de penas e de represalia e de represión que é visualizado en 3 monumentos nese mesmo entorno, 3 monumentos, non dous, ningún, 3 monumentos feitos en etapas distintas. O cárcere, de feito, non solamente vamos a pedir que se declare como lugar de memoria democrática, sino que, ademais, estamos a promover a recuperación da memoria e de documentación de toda a represión que sufriron persoas no cárcere da Coruña, represión política, en todos os períodos do franquismo. Sin duda a dúbida se existe memoria do Portiño, de feito xa existe un monumento que é o que pedimos que se declare como lugar de memoria, como memorial. Pero ademais hai un lugar que temos gravado na nosa memoria e nos nosos corazóns desde aquel 17 de agosto de 1936. Falamos do Monte da Caeira, en Poio, onde foi brutalmente asasinado o histórico galeguista Alexandre Bóveda. Neste capítulo repasaremos a traxectoria vital e profesional de Bóveda coa axuda da súa filla Amalia e o seu neto Valentín García Bóveda. Da cárcere o levaban de un lado a outro e o que pretendían era que el saíra, andivera e poderlle dar pola espalda. Pero el foi moi valiente en todo eso. Filgueira contalle
que él sabía que avisaran, que fora alguén a avisarlle, alguén do partido, sen decir nome, pero que foran a avisar a Casa de Oliva a decirlle fuxe porque nos acabamos de enterar por outro militar e tal que nada, que o que van é a chimparte. Marcha daqui porque non tes, van a matarte. Ti estás xa sentenciado. Esa a mensaxe que lle trasladan a Bóveda. E Bóveda di que no, que baixo ningún concepto. Que eso sería como darlle forzas a eles, e que el aí non puxe, non fixo nada e así se vai demostrar. Ela xa tiña a mitad do embrazo. Estaba eu aí. Sí. Entón, pidíronlle que non fora. E o que sí, que di que sentiu os tiros da caíra. Pero ademais a crónica da memoria destes últimos días escríbese con nome de muller. Chámase Eva García. Moitos igual a coñecedes porque foi durante 6 anos alcaldesa do Porriño, pero desde hai pouco soubemos que ela foi, como tantas outras nenas, vítimas do padroado de protección á muller. Desde que faleceu hai 3 anos, a súa parella Silvia decidiu investigar o seu caso a fondo para demostrar o dano que estes reformatorios franquistas que funcionaron ata ben entrados os anos 80 eran espazos de explotación, de represión e de maltrato. E ese traballo, por fin, deu froitos. O Goberno acaba de recoñecer a Eva como primeira vítima oficial do padroado de protección da muller. A súa viúva Silvia non oculta a súa satisfacción. A nivel individual también para mí pues es el sentir que el trabajo realizado durante estos meses pues finalmente tiene su fruto, que es ese reconocimiento y ese perdón que al final se le está pidiendo, ¿no? desde el gobierno con este reconocimiento y bueno, sentir que la labor que empecé no teniendo más que su relato contado pues ha dado frutos, ¿no? Na Ferida Aberta no 36 estamos preparando un capítulo especial centrado precisamente na realidade vivida polas nenas e mulleres que estiveron encerradas nestes espazos de represión franquistas. Pero ademais hoxe traemos a portada unha nova sorprendente, o achádego do expediente de declaración de herdeiros de Castelao. Localizou un funcionario dos xulgados de Pontevedra por casualidade. O texto que data do ano 72 será depositado no Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra e confirma as súas irmás como herdeiras do seu legado. Foi facendo tarefas de organización no arquivo, pídennos bastantes declaracións de herdeiros de particulares, pues de casualidade apareceu o nome de Castelao e comprobei a ver se era o mesmo apelido, pero non era o Castelao que todos coñecemos e do que celebramos o 75 aniversario do pasamento este ano. A Ferida Aberta no 36, un podcast de Nuria López. Era un segredo a voces desde que o Goberno iniciou en setembro o expediente para declarar Meirás e San Simón como lugares de memoria. Agora, por fin, chega a confirmación, a publicación no BOE da incoación do expediente de Ferrol como cidade de memoria. O ministro de Memoria Democrática avanzou que este proceso arrincará o vindeiro 4 de novembro e augura que no prazo dun ano podería, por fin, facerse realidade. El próximo 4 de noviembre incoaremos en el Boletín Oficial del Estado la incoación del lugar de memoria para Ferrol. Para todo lo que es Ferrol, igual que hicimos con Guernica, hay razones históricas desde el siglo XIX de la lucha por las libertades, por la democracia de Ferrol, para que sea lugar de memoria y continuaremos con otros lugares también de Galicia. Creo que declarar lugares de memoria nos ennoblece como demócratas, hace mejor a la democracia, a la libertad, dignifica también a las víctimas en cualquier momento de nuestra historia que han sufrido la represión, el totalitarismo y la ausencia de libertades y por tanto un reconocimiento, en este caso a Galicia y a todos los lugares que van a ser lugares de memoria y por supuesto que estaremos esos días aquí compartiéndolo con toda la sociedad gallega. O Ministerio de Memoria Democrática recibiu a solicitude hai varios meses. O informe era tan minucioso, tan pormenorizado e tan ben argumentado que o secretario de Estado deu por feito pasado mes de setembro que o visto e prace do Goberno chegaría de forma inminente. E así foi. En cuestión de semanas poñerase por fin sobre o papel. Saudamos xa o historiador Xosé Manuel Suárez, o autor deste informe. Xosé Manuel, que tal? Benvido de novo. Hola, que tal? Falamos dunha declaración que abrangue o conxunto da cidade, non un espazo en concreto, non? Como ocorre noutros lugares, e por outra parte tamén se amplían un pouco os marcos, non? Van máis aló da represión franquista que foi brutal na zona e inclúe un período moi amplo previo e chega case ata os nosos días, non?
Claro, é que en realidade estáse facendo, claro, socialmente, pois quizás se fixa un máis no que o máis recente, non? A ditadura franquista, a guerra civil, a represión, pero a Lei de Memoria Democrática fala de recoñecer lugares nos que se desenvolveron feitos de singular relevancia pola súa significación histórica ou pola súa repercusión na memoria, que estén vencellados á memoria democrática. E enténdese a memoria democrática pois a loita da ciudadanía española polos seus dereitos e liberdades. Tamén se fai fincapé na memoria das mulleres, no? En un segundo apartado pois falase da represión e violencia sobre a poboación a consecuencia do golpe de Estado de 1936, a guerra, a ditadura, a posguerra, o exilio, o sea que é moi amplio, no? E dentro dese aspecto pois hai que ter en conta pois, o que sucede no século XIX, no? Ferrol, nese aspecto, pois, encaixa perfectamente nesa definición de lugar de memoria democrática, porque Ferrol foi a primeira cidade no Estado español na que se declara a República, antecedendo a declaración de 1872, no? Foi en outubro de 1872, nun golpe, nun pronunciamento, no? De republicanos federais en Ferrol, con a axuda de militares. Era un pronunciamento federalista, mas pedían unha república federal. Nese aspecto, desde ese momento que nos collemos como principio, que podíamos quizá coller antes, ¿no? Coller movimentos sociais con sentido político no século XIX, despois da guerra de independencia, pues, ten que haber, ¿no? Aí en Galicia, co levantamento de Carral, ¿no? 1846, é un momento democrático, ¿no? Entón, nese aspecto, encaixábamos perfectamente, ¿no? Entonces, a singularidade deste informe é que non fala dun lugar nuns momentos concretos da historia, non? Sino que é un proceso como todo historia en realidade é un proceso, non? É un proceso que abarca pues 100 anos, non? 100 anos da historia e na que implicamos esa declaración da Primeira República cos sucesos da Segunda República e coa resistencia guerrilleira e coas folgas, por exemplo, que chegan no ano 72, pero xa hai algunha en 1946, a folga do aceite, non? Vinculadas ao movimento obreiro, sobre todo vencellado á construcción naval, non? Que a importancia que ten en Ferrol, e todo ese movimento, o que facemos é unha descripción dun proceso de defensa das ideas democráticas, de loita por as ideas democráticas, desde a burguesía liberal do século XIX hasta o movimento obreiro do século XX. E con isto o que se trata tamén un pouco é de recuperar esa imaxe real de Ferrol, esa cidade loitadora con ese pasado fundamental na construción da Primeira República, da Segunda República, esa loita sindical, e fronte a esa imaxe do Ferrol do caudillo, non? Que os propios franquistas quixeron salientar durante tantos anos, non? Claro, é que é o que queda, non? De Ferrol o que está na memoria da xente, pois que era a cidade militar, cuna de Franco, é lugar pues, emblemático nese aspecto, como base militar, que vence aos obreiros, non? Nese aspecto queda a historia, claro, que como unha cidade conservadora, antidemocrática, cando en realidade non é así. No seu informe fixo un inventario dunha vintena de lugares moi significativos, non? Lugares que todos coñecemos da cidade de Ferrol, enclaves por unha banda de represión e internamento, non? Por outra, lugares de resistencia e lugares tamén significados de loita obreira, non? Cales serían eses lugares máis importantes, Xosé Manuel? Sí, vamos a ver, temos lugares que foron centros de represión política, ¿no? En os que ao mesmo tempo se suceden feitos de resistencia, ¿no? Todos temos na mente, ¿no? Pois centros de represión política, pois foi o mesmo Arsenal,
arsenal militar, no que se proclama tanto a Primeira República como en 1936 está a sublevación dos oficiais da Mariña, que deteñen o xefe do arsenal e tal, e nese arsenal vanse concentrar xa desde o verán, desde finais de xullo, pois centos de ferroláns de toda a comarca, non? Encarcelados, non? Pola súa militancia política. Os centros de represión tamén foron o cuartel de Dores, o cuartel de Infantería Marina, onde se fusila a Azarola, o contramente a Zarola, que o fusilan, e xefe do arsenal o fusilan por non sumarse ao alzamento, non por opoñerse, simplemente por non sumarse, e a varios xóvenes de Xuventudes Libertarias. O cuartel de Baluarte, que é o cuartel donde sede do Regimento de Artillería da Costa, que é a principal forza do exército que toma o concello e varias poboacións da comarca, e ao mesmo tempo é sede do arquivo intermedio militar, onde se gardan casualmente os consellos de guerra con esos sucesos, non? Podemos falar dos dous cementerios principais do concello de Ferrol, despois unido de Serantes, que é o cementerio de Canido, onde se hoxe desaparecido, pero onde se sepultaron máis de 300 víctimas da represión, e o cementerio de Serantes, pois, aproximadamente a mitade, sobre 150, 170, nunhas fosas que ainda se conservan. Centros represivos modernos, pois, máis modernos, que decir, pois, por exemplo, a prisión naval militar de Caranza, na que se ingresan sindicalistas polo conflito da Pisbe, non? De Salazón de Bacallao. A represión das movilizacións obreiras dos 70 produce tamén o encarceramento de antifranquistas nesta prisión militar, por propaganda ou asociación legal en instalacións de Marina. En fin, casi é un longo recorrido, pero percorrido. Sí, non só incidimos no aspecto digamos negativo de represión, tamén hai que falar pois de personaxes que representan o que é a sociedade ferrolana, non? Nesa loita pola liberdade, pola democracia, que, como é o caso de Concepción Arenal, non? O Carballo Calero. Era o que che iba a comentar. Concepción Arenal, que é unha pioneira do feminismo pola súa práctica como muller, como práctica habitual, non? De defensa dos dereitos mulleres e de preocupación polos máis marxinados, non? Polos encarcelados e Carballo Calero, que aparte dos seus méritos como escritor, poeta, narrador, pois é un republicano típico, representante do galeguismo, que é elixido compromisario polo Partido Galeguista nas eleccións da Presidencia da República, na que gaña Azaña en 1936, e despois é capitán no Exército da República e encarcerado, o sea, forma parte de todos os estadios da represión, digamos, Carballo Calero, porque despois encarcelado durante un ano aproximadamente, pero unha vez libre non pode exercer como profesor, hasta prácticamente casi hasta finais dos 60, os 70. O sea que hai moitos exemplos, e por exemplo tamén destacamos a José Canalejas, que é un liberal, un político liberal, que desgraciadamente foi asesinado por un anarquista que na súa mente tiña unha serie de reformas que eran na súa época pois un avance, non? Son moitos desde logo os nomes, os lugares, non? Eses 20 enclaves que vostedes sinalan dentro deste informe para a declaración de Ferrol como cidade de memoria democrática. Non sei cal é a idea final, Xosé Manuel, non sei se crear un itinerario, facer divulgación, unha sinalización unitaria.
cal é a primeira demostración práctica unha vez que se poña en marcha a declaración de Ferrol como lugar de memoria? Que se debería facer? Cal debería ser o seguinte paso? Claro, é que, a ver, para explicar un pouco, o que produce este nomeamento como efecto primeiro é que pasa a formar parte dun catálogo ou dun inventario oficial de lugares de memoria que o Ministerio di que vai a difundir, que vai a organizar actividades ou, non sei, información, é unha forma de difundilo, non? Vai poñer medios a favor de difundilo e ao mesmo tempo otorga un recoñecemento que tamén obriga a administración, a toda a administración, á protección destes lugares, non? A protección e a conservación, non? Este tema hai que encadarlo quizá no que é o patrimonio, non? No sentido que hai hoxe en día de protección e de conservación do patrimonio, non? E de preservación para o futuro. Pero claro, se falamos de historia, pois sempre hai unha cuestión didáctica, non? Unha cuestión didáctica que un pobo pues, ten que coñecer a súa historia, ¿no? Para coñecerse a sí mismo, para saber de onde ven, ¿no? A onde quere ir, ¿no? Nese aspecto, o nomeamento permite que a administración ou entidades, ¿no? Entidades memorialistas faga unha publicidade deste nomeamento. E, como diste, pues, o de facer itinerarios, dar información en guías turísticas, por exemplo, ou crear material didáctico, bueno, eso xa formaría parte dunha iniciativa pues, das entidades de memoria, pero tamén dos poderes públicos, ¿no? Do Concello, da Diputación, da Xunta e demás, ¿no? Nese aspecto, este nomeamento non é exclusivo do Ministerio. O Ministerio que fai crea un método de nomeamento de lugares de memoria, pero vai a coller aqueles lugares que a administración local ou a administración territorial correspondente ou autonómica poida querer difundir, non? Nese aspecto non hai unha exclusividade, non? É un aspecto de defensa do patrimonio, hai que velo así, do patrimonio inmaterial, porque o que estamos falando non é de conservar os lugares pola arquitectura, polo arte, que tamén, claro, deben ser conservados, senón polo que significan. Polo que significa, polo que pasou, polos feitos que suceden neles. Desde logo, non é un final de algo, non? Como dicías ti, falar de itinerarios, é un principio. Un punto de partida. Sí, un punto de partida, e nese aspecto estamos moi satisfeitos. Pois claro que sí. Pois Xosé Manuel Suárez, moitísimas grazas por atendernos, por pasarse por aquí. Esperamos que pronto se produza esa declaración. Grazas e unha aperta. Grazas a vos. Celanova arranca o camiño para declarar o cemiterio de San Breixo como lugar de memoria. Ali repousan os corpos de 90 víctimas da represión franquista. Falamos xa con Ixinio Araúxo, secretario do Comité da Memoria Histórica da comarca de Celanova. Que tal, Ixinio? Moi boas. Moi ben, encantado de saludarte de novo, Nure. Igualmente. Por que merece San Breixo ser recoñecido a nivel estatal como lugar de memoria, Ixinio? Entregamos a solicitude que as firmas dos familiares das vítimas que ali están enterrados. Ese é o principal motivo, porque estamos falando de 90 persoas ali soterradas que sufriron prisión na cárcel de Celanova, que é o convento que os sublevados o acondicionaron como cárcel. Digamos que os motivos principais son ises,
renderlle homenaxe ás vítimas ali que están soterradas e que en moitos casos os familiares non tiñan coñecemento de que estaban ali, danse moitos casos deses. E despois a todo o que supón o cementerio en sí, porque ten varias facetas que se queres comentamos. Sí, claro que sí. A data escollida para presentar esas asignaturas de 180 familias, non creo, de víctimas do franquismo, non foi escollida ao azar. Por que o 22 de setembro? Son 180 familiares os que firmaron, sí, pero realmente son 12 as familias que firmaron. O que pasa que moitos membros das familias pois se quixeron sumar á iniciativa e 90 son os ali enterrados, non? Que teñamos coñecemento. Eliximos a data porque a data no que se fusilaron os 7 asturianos que foron fusilados un pouco despois de rematar a guerra o 22 de setembro de 1939. Porque, de feito, moitos dos corpos que repousan aí en Sambreixo son de cidadáns procedentes de Asturias, non? Que viñeron a morrer aquí a Celanova, non? Sí, a maior parte son de Asturias, porque era o grosso dos recluídos na cárcel, pues, eran asturianos, sobre todo cando vivo frente norte. Pero a partir do 39 foronse sumando de outras cárceres, non? Pues, había un contingente moi grande de andaluces, concretamente de Saén. Por eso, despois hai 6 galegos, hai tamén de Castilla e León e de Castilla Mancha. 18 foron identificados tras un traballo moi laborioso relevado a cabo no ano 2022, esa exhumación, non, que permitiu identificar, como digo, restos destas 18 persoas, pero queda aínda moito traballo por facer, non, para armar ese puzzle. Que dificultades hai para poder seguir poñéndolle rostro ás vítimas da represión? Unha das razóns de solicitar o que se declare un lugar de memoria oficialmente, porque o lugar de memoria xa o é, non? Indudablemente, pero despois hai unha serie de familias, de feito, sumáronse 7, identificáronse a 3, hai 3 familias nas que se conseguiu identificación, pero despois tamén se sumaron dous restos de persoas que ali foron soterradas, e o que queremos é que precisamente as familias que se van sumando e acercando a Sambreixo, pois que disen mostras de ADN para, se en un momento dado estes 5 que faltan, pois se logren identificar, non? E que material acompañades no expediente para convencer o goberno de que Sambreixo debe ser declarado lugar de memoria, Ixinio? Primeiro de nada, a intervención da fosa, na que participou o Estado no plan de sumación de fosas, e despois o que é o cementerio en sí, porque pois é un cementerio onde se fixeron traballos forzados, o sea, traballo esclavo por parte dos presos, fixeron que parte do cierre da entrada do cementerio. Despois os 7 fusilados foron contra a tapia do cementerio, que identificamos gracias a exhumación, pois se acercaron testigos do fusilamento, nos dixeron o sitio exacto onde foron fusilados, e queremos que ese espazo se preserve, porque se van facendo sepulturas novas e ao mellor ese espazo se vai a perder, se non se claro. Despois é un cementerio onde está soterrado tamén Celso Emilio Ferreiro, que é un símbolo a nivel nacional
a nivel, podemos dicir, internacional, co que un símbolo de identificación do que foi a ditadura franquista, con a longa noite de pedra, que é algo que se identifica a nivel de todo o Estado coa ditadura de Franco, non? Sí, son todas estas cuestións que aparecen neste expediente. Non sei agora cal vai ser o percorrido, en que prazos vos marcades e que expectativas tedes? O percorrido oficial son, hasta que resolvan o expediente, creo que son 12 meses. Ajá. 12 meses. Estamos á espera do que podan resolver. O sea, digamos que creo que é merecente desta declaración. A fin de contas, pois tamén tuvo un eco moi importante a nivel de todo o país, o que foi a sumación, o que foi, de feito, veo o fiscal xeral do Estado, en autoridades de Galicia e de Asturias. Bueno, pois eu creo que sería rematar a faena en este sentido, non? Claro, o feito é que hai moitos lugares da represión, non? En tanto en Celanova, en toda a comarca, non? Que están moi sinalados por todos, non? Estou pensando, por exemplo, na Poza de Arrais, non? En Berea, onde tamén foron fusilados 4 homes en agosto do 36. Tamén queredes que se significa un pouco ese lugar, non? Sí, de feito xa está feita a solicitude por parte, pero isto por parte do Concello. O sea, sí. Unha solicitud fai uns meses e estamos a espera de que se resolva. O sea, o decidiron en pleno, mandaron que a información que fomos recollendo nós, pois o solicitaron o Ministerio, ainda non está por resolver. E, a fin de contas, tamén próximamente temos intención de facer un memorial en ese espazo, porque foron ali paseados 4 personas, 2 maestros, e queremos que se centre sobre todo no aspecto da ensinanza, non? Que foi no Furriol e a Poza de Arrais, mataron a 4 mestres, o sea, asesinaron a 4 mestres, e en Berea, pois, un dos mestres ali paseado na Poza de Arrais era de orixen de Berea, e en Berea, pois, daba o caso de que había unha escola dos poucos que había en Galiza, había 4, creo, e un deles era o de Carballo en Berea, que aplicaban o método Freinet, non? Julio González, Amadeo López, Silvio Torres e Eloi Romero foron estes 4 homes, non? Que foron sacados do cárcere de Celanova e paseados na Poza de Arrais o 29 de agosto de 1936. Como dicías, dous eran mestres. Temos falado en máis dunha ocasión desta cuestión, non? Por que ian a polos mestres, Ixinio? Eu creo que o coñecemos todo, non? Porque a fin de contas eran os seus maiores inimigos, eran os que difundían a cultura entre as novas generacións, e que quitaban poder aos privilexiados. En este caso, a Iglesia, que tiña prácticamente o monopolio do ensino. De feito, coméntase no pueblo que Xulio foi paseado precisamente aí porque o cura quería que se escoitaran os tiros desde a parroquia, non? Todos estes lugares deben ser recoñecidos como lugar de memoria. Agora a pelota está no tellado do goberno. Credes que hai vontade política para conseguilo neste momento, sí? En principio, eso está por demostrar, non? Lugares de memoria son. Lugares de memoria, eso indudablemente son. Ora, o que fai falta é que os declaren oficialmente para que se preserven, para que se difunda o que ali pasou. O sea, ahora, como tú ben dis, a pelota está no seu tellado. O sea, para nós, para todas as generacións, por eso se transmitiu, generación tras generación, eso foi un lugar de memoria, era o que dicían o paisano que
temos recollido testimonio, non? Dicía que en ese lugar, pois, durante moito tempo se gravaban as cruces nos amieiros da poza, non? Desde logo. Pois, Xinio, moita sorte neste percorrido e, sobre todo, parabéns polo voso traballo e agradecida porque o querades compartir aquí con nós. Moitas grazas, unha aperta. Moitas grazas, Nuria, unha vez máis. Pero hai máis enclaves significativos na provincia de Ourense que merecen ser distinguidos como lugares de memoria. Hoxe, reunímonos para honrar e lembrar as vítimas da barbarie que aconteceu ás nosas costas hai non tanto tempo. E esa barbarie, legalizada por un aparato represor que buscaba eliminar a todo elemento con unha ideoloxía política contraria ao seu desenvolvemento, non se afasta do significado da palabra xenocidio. A nosa Asociación de Amigos da República tamén presentou unha solicitude formal ao Ministerio de Política Territorial e Memoria Democrática para que tanto o Campo de Aragón como o Memorial Republicano do Cementerio sexan declarados lugares da memoria democrática. Era a reclamación que poñían sobre a mesa hai tan só un par de semanas o presidente da recén nada Asociación de Amigos do Campo de Aragón e a secretaria da Asociación Amigos da República de Ourense, dúas entidades que pediron formalmente que este lugar onde foron asasinados 132 homes e unha muller sexa declarado lugar de memoria. Entre as vítimas da represión figura o que foi alcalde socialista de Ourense, Manuel Suárez. Queridísima Celedonia y queridos hijos, a este padre y este esposo que durante toda su vida no ha prodigado más que el bien a todo el mundo, dentro de unas horas lo van a matar en nombre de la ley de la fuerza, pues es la... Dile a mis hijos siempre y en todo momento que su padre perdió la vida de una manera violenta, no por ser ladrón ni asesino ni un mal ciudadano, y que por el contrario perdió la vida por ser una persona decente, amante de todos sus ciudadanos, sin fijarse. Tengo la seguridad de que muy en breve los culpables pagarán también con su vida tan horrorosa tragedia porque no tienen razones y porque además no pueden triunfar los que para conseguirlo se están ahogando en sangre. Esta sangre derramada dará sus frutos y con esa comunicación plena muero tranquilo, porque mi única preocupación sois vosotros y la situación en que de momento quedáis, situación que será reparada en el momento próximo en que sean vencidos los que me hacen desaparecer. Son fragmentos da carta que escribe Manuel Suárez a súa familia horas antes de ser fusilado no campo de Aragón aquel 28 de xullo de 1937. Falamos xa con Carlos Lozano, presidente da Asociación de Amigos do Campo de Aragón. Que tal, Carlos? Benvido, moi boas. Hola, que tal? Que significa o Campo de Aragón dentro da represión franquista executada na cidade de Ourense? Ben, o Campo de Aragón é o maior exemplo da violencia sumarísima que seguiu o franquismo e o exército sublevado onde o comezo. De feito, o Campo de Aragón, bueno, o mal chamado Campo de Aragón, que é basicamente o campo de tiro que tiña detrás o antigo cuartel militar, foi o punto onde máis execucións houbo en toda Galicia. Entón, o peso que ten a nivel histórico no tema da represión e da violencia é enorme, malia o esquecemento que decorreu co paso das décadas. Estamos falando, como dicía na presentación, de 133 asasinatos polo menos en apenas 3 anos, non? Sí. A verdad que dende o primeiro ano, sobre todo en 1937, que foi o ano onde máis asesinatos, se non recordo mal houbo, pois un espazo que foi empregado pois como centro de violencia total. E de feito tamén pois recalcar un pouco que desas 133 só houve unha única muller que foi Erundina por axudar a un dos seus compañeros que tamén acabou asesinado. Nos podes contar un pouco quen era Erundina Álvarez Pérez, a única muller asesinada no Campo de Aragón? Ben, Erundina Álvarez Pérez, bueno, que según as investigacións do vicepresidente desta asociación, de Xosé Luis Gómez García, que, bueno, é un pouco máis a cabeza pensante de todo este proxecto, porque iniciou os estudos fai xa bastante tempo, pois como ela chamaban Undina, ela gustaba que lle chamaran Undina e firmaba como Undina. Ela naceu, se non me equivoco, no Brasil, por esta familia emigrada, pero era natural da zona da Baixa Limia, de Entrimo. Tivo
bueno, residiu na cidade de Ourense, no casco, no que hoxe é o Casco Vello, e tivo si unha actividade política bastante relevante. Aínda así non tivo ningún cargo, etcétera, etcétera, pero a súa condena, ou quizá mellor dito, a condena da pena que, perdón, do suceso que levou a ser condenada foi basicamente axudar a un escapado que nos primeiros días, pois, nos poucos sucesos que hubo na cidade durante o inicio do golpe, que foi explotar a zona ou sabotear onde estaba a zona de combustibles, agochouno na casa, atopárono e como represalia pois foi asesinada, non? Foi un pouco tamén como imaxe para todas os ourensás neste caso de mirade co que facedes, como axudades os vosos amigos, os vosos maridos e irmãos, pois podedes acabar sendo fusiladas. De feito, foi o día 30 de setembro. Como unha medida exemplarizante, non? Sí, Como sí. explicas. Sí, sí. E dentro desos 133 asasinatos, incluído de Erundina, supoño que responden a moitos perfís, non? Moitos dos asasinados eran representantes políticos e sindicais destacados da zona e tamén de fora, non? Sobre todo tamén da zona de Asturias, non? Sí, bueno, eso co decorrer da guerra, sobre todo da caída da fronte da fronte asturiana, no, do 37, pois o exército sublevado foi repartindo aqueles presos que primeiro, bueno, sobre todo estiveron nos primeiros meses na zona de Cedeira, que tamén houve un campo de concentración na Liona da Praia Madalena, e foron repartidos nos Camposancos e mesmo algún en Ourense. Sí, os perfís son bastante heteroxéneos, ¿no? Porque temos dende a figura de Manolo Suárez, que foi o primeiro alcalde socialista, xusto nos meses da Fronte Popular, tivo un peso enorme, era canteiro, etcétera, etcétera, que foi, pois, basicamente executado por iso. Despois os outros perfis, pois, son un pouco que demostran como era a sociedade ourensá, non? Temos de perfis de profesores, algúns membros así un pouco da élite republicana, e despois, sobre todo, coa ligazón, no, de naquele espazo, naquel momento que era, e sobre todo o núcleo do movemento obreiro, que era a construción do ferrocarril na provincia de Ourense a Zamora. E moitos deles pois estaban ligados pois a sindicatos locais, incluso parroquiais, pois de obreiros, outros da cantería, etcétera, etcétera. Outros, sobre todo, que tivo moito peso en Ourense que foron represaliados foi a Asociación de Traballadores do Ensino, o ATEO, que se chamaba, e moitos pois foron ali fusilados. E efectivamente, pois a meirande parte deles, pois eran unidades pois que comprendían pois dentro dos 20, 30, 40 anos o núcleo principal, e logo sí que había, pois a maioría eran todos da provincia de Ourense, pero sí que é certo que moitos pois procedían de outros lugares pois de Ourense ou de Asturias ou de provincias limítrofes aquí. Crees que a veciñanza de Ourense, tamén do resto de Galicia, é coñecedora do sucedido nesa zona? Bueno, mira, fai cousa de 2 anos ou 3 anos, fixérase unha homenaxe, agora que habrá o cuartel militar, bueno, que foi anteriormente convento, e agora é arquivo histórico provincial, pois fixose como unha homenaxe dende parte do municipio ao Rexemento Zamora 8 que estivo ali, porque, bueno, moita xente de Ourense fixo ali o servizo militar obligatorio, bueno, teño moi boa lembranza, etcétera, etcétera, que, bueno, se tens esa lembranza de cuartel militar, pero deste espazo do que sucedeu aí, porque realmente ese espazo moi pouquiño, o sea, de feito, os primeiros en realizar unha homenaxe que fan todos os anos son a Asociación de Amigos da República, que levan moitísimos anos, hai alguna familiar unha Paz Gómez del Valle, que o seu tío avó, bueno, foi fusilado ali, Manuel Gómez del Valle. Sí, Manuel Gómez del Valle, sí. Efectivamente, foi fusilado ali, porque eses corpos, o único que pasou con eles que foron tirados do outro lado do muro do cemiterio, non? Na fosa común. E ali na fosa común, que por riba deses cadáveres botáronse outros tantos, ata os anos 50, se non me equivoco, 50-60, mortes de persoas que non tiñan cemiterio, bueno, non tiñan ali para ser enterrados, pois dende o ano, bueno, principio, bueno, dende a primeira década do ano 2000, pois empezaron a facer unha homenaxe, pois ali un pequeno memorial, e os 14 de abril, pois se celebra ali como un pequeno evento, non? Pero xa che digo, a xente non o coñecía, o sea, non
non coñece esta historia, pero bueno, eu penso que é algo, dende o meu punto de vista, que sucede pois igual como no Campo da Rata, ¿no? Allí na Coruña, onde ten que fixo Isaac Díaz Pardo aquel memorial, igual que pasa con Camposancos, igual que pasa con Monte do Furriolo na zona de Celanova. O tema é que, bueno, sí que hai certa parte da sociedade que cada vez é máis maior en ese aspecto, que sí que lembra a esas persoas, pero que se está diluindo, non? Agora vos intentades un pouco dinamizar, non? E intentar dar un pasiño máis, non? A ver se é posible, non? Que sexa declarado lugar de memoria, non, Carlos? Sí, pero, bueno, a ver, nos nacemos porque o Partido Socialista de Ourense sí que fixo a reclamación vía formal, de feito tivemos unha reunión aos pouco tempo de fundarnos, falamos ca deputada Marga Martín, se non me equivoco, se chamaba así, eles en xaneiro fixeran a solicitude, e en principio, pues bueno, eso sí que va a sair para adiante. Nos nacemos máis como, aparte de reclamar o lugar, de feito, consideramos que, aínda que vayan trámites favorables, pues reforzalo con outra solicitude. Nos o que reclamamos é que, dentro do ano 2018, que o meu compañeiro, como lle dixen, Xosé Lois, fixo unha proposta a nivel municipal, que veu da man do que era antes Ourense en Común, para poñerlle a esa praza, a ese espazo, que non ten nome na actualidade, do espazo cultural que hai agora, que é a Biblioteca Pública, o Arquivo e a Escola de Artes Escénicas, xusto do outro lado do cemiterio, poñerlle Praza da República, e despois crear unha especie de memorial escultórico co nome das víctimas e coa última carta que escribiu Manuel Suárez á súa familia. Eso presentouse en pleno, tivo os votos a favor de Ourense en Común, do PSOE e do Partido Popular, e Democracia Ourensana abstívose. Naquel momento non era, estou falando en maio de 2018, non eran parte do equipo de gobernos, non estaba na alcaldía o actual señor Jácome, e dende entón quedou paralizado. Entonces a nosa motivación foi, por pasado tempo, non se executou nada, vimos que noutros espazos da cidade tampouco se modificaron os nomes de rúas con nomenclatura franquista, e outras que se tiñan que poñer, ou propostas como se fixo da Ponte Nova de poñer Ponte García Lorca, negouse rotundamente o señor alcalde, bueno, pero despois para poñerle Glorieta de Policía Nacional a que está en fronte da policía non tivo ningún problema. Entón, o que radica aquí é que nós vimos que non se avanzou, que está incumplindo un deber a institución, que é o Concello de Ourense, porque ten que executar algo que está aprobado en pleno, con maioría. Entón, nacemos efectivamente co fin de que sexa un lugar de memoria, pero sobre todo darlle a maior visibilidade, que poñerlle ese nome que está aprobado en un pleno municipal e solo queda executar. Bueno, pues a ver si tedes sorte, a ver si o conseguides. A ver si es verdad. Pues moitísimas grazas por contárnoslo, Ñan Vico. Nada, gracias a ti, gracias a ti. O pasado 10 de outubro, o Comité pola Memoria Histórica do Val do Limia solicitou ante o Goberno local de Bande que declare lugar de memoria a Casa do Concello que foi habilitada como prisión no verán do 36. Calcúlase que neste espazo chegaron a ver hacinadas ata 120 persoas presas. Entre elas, Manuela del Valle, nai do poeta Manuel Gómez del Valle, asasinado en agosto do 36. Queridísima hija, recibí tu carta. Me llena de alegría lo que dices en ella, que tu mejor regalo sería el verme fuera de la prisión. Pues yo creo que si Dios quiere, no tardaremos mucho. Tú pídele a la Virgen del Pilar que se acuerde de las presas en su día, que es el día 12, que de buena gana lo pasaría a tu lado. Pero ya que no puede ser, te pido que seas muy buena con tus hermanos y que me escribas. Que pases un muy feliz día de tu santo y recibe muchos besiños de vuestra madre, María del Valle. Nas cartas que temos, a min impresionoume moito cando as vin, porque, como sempre, preocupadas por la familia, e en esa pídelle de que non vayan a pedir por ela a ningún sitio, porque xa sabedes o que pasa así desas mozas a pedir por eso. E logo tamén a letra. Era unha muller que tiña unha letra bonita e eso. En un mes e pico a letra casi non se reconoce.
casi parece como se a estivera escribindo unha persoa casi analfabeta. Tiña que ela xa sospeitar que a iban a sacar ou xa había ela xa estarían amedrando continuamente. E a diferencia da letra de unha carta a outra é impresionante. 9 persoas foron asasinadas en bande polos fascistas naqueles meses posteriores á sublevación. Entre eles, o xornalista Roberto Blanco Torres. Todos foron homenaxeados o pasado mes de setembro na Pombeira. Solicitaremos polos canais oficiosos correspondentes identificar e honrar con unha placa de bronce na fachada da Casa Consistorial as centenares de presas políticas que en pésimas condicións sanitarias e hixiénicas estiveron detidas nos seus baixos entre 1936 e 1940. A antiga prisión de Bande debe ser identificada como un lugar da infamia. Non pararemos até conseguilo. Viva o Val do Limia antifascista! Viva Banda antifascista! Viva Galiza antifascista! Non pasarán! En Lugo, o Concello pide tamén formalmente que se declare lugar de memoria a antiga prisión. A noticia anunciaba por sorpresa este outono o líder dos socialistas aproveitando a visita do secretario de Estado de Memoria Democrática. O alcalde Miguel Fernández recalca que este edificio fala do compromiso de Lugo coa memoria e cos valores democráticos. O vello cárcere é unha das grandes señas de identidade da historia de Lugo. Durante a Guerra Civil e a ditadura foi un espacio de represión onde moitas persoas sufriron prisión e castigos por motivos políticos. Hoxe, gracias á súa rehabilitación integral, conseguimos transformar este lugar de dor nun centro aberto á cidadanía, cheo de cultura e cheo de memoria. Estou convencido de que este recoñecemento suporía un paso máis na dignificación das vítimas e no compromiso de Lugo coa xusticia histórica, porque nunca debemos esquecer o que pasou para construir un futuro máis xusto e máis democrático. Esta primavera o Concello da Coruña solicitou formalmente ao Goberno que declare lugares de memoria democrática a Casa Cornide, a Casa Museo Casares Quiroga e a península da Torre de Hércules que engloba Punta Herminia e o Campo da Rata. Fixo a través dun informe encargado ao Instituto Cornide e asinado polo catedrático de Historia Contemporánea Emilio Grandío. A intención é poñer en valor a loita polos valores democráticos desenvolvida nestes lugares clave da cidade da Coruña. O que se pediu dentro do Concello polos informes do Instituto Cornide foi a Casa Casares, a Casa Cornide, pero tamén o espazo en conxunto o entorno da Torre de Hércules, vale? Porque aí, xa falamos, non? É dicir, a Casa Casares Quiroga é evidente é un lugar de referencia democrática, un xefe de goberno, un presidente de goberno republicano, non? Coa súa casa, o seu domicilio, a Casa Museo, toda unha serie de valores, non, da democracia republicana que prácticamente parece que as esquecemos, non? Que son evidentemente fundamentais para entender o réxime que temos a partir do ano 78. Sen eles, isto sería evidentemente distinto. A Casa Cornide xa falamos dela, non? É dicir, un lugar evidentemente referencial desa perspectiva, non? De recuperación da dignidade democrática, e o entorno da torre no seu conxunto, porque a parte da cárcel, a parte do entorno paisaxístico, a parte de que moi ao lado dela, dese entorno da cárcel, exista un dos barrios obreiros, o barrio obreiro quizáis con maior tradición democrática e de loita democrática do século XX na Coruña, existen un lugar evidentemente de fusilamento, é un lugar de execución de penas e de represalia e de represión, que é visualizado en 3 monumentos nese mesmo entorno, 3 monumentos, non 2, ningún, 3 monumentos feitos en etapas distintas, non? Iso nos permitiría tamén, facendo un bon percorrido sobre elo, etcétera, visualizar como é a propia evolución do concepto memoria, non?
a propia evolución do concepto de memoria a través, digamos, desta monumentalización do entorno. Se se monumentaliza ese entorno é por algo, é porque o entorno, un conxunto, non un edificio, senón en conxunto, significa espazo de defensa dos valores democráticos a través de cuestións tráxicas e a través tamén de cuestións en positivo, xa digo, como pode ser o barrio que está cerca, non? Que é Monte Alto. Antes do 36, a cidade da Coruña era o referente absolutamente de loita democrática en Galicia, dende finais do 19 até precisamente ata o ano 36, non cando menos, non? Eso está, é dicir, esa loita polos valores democráticos está moi imbricado dentro da sociedade local. Eso, bueno, comparando con outro tipo de sociedade, a mellor non son o máis indicado para expresarlo, non? Pero hai unha diferencia de cultura, digamos, de asunción de cultura democrática notable, non? Entre a cidade da Coruña e moitas outras, non digo en Galicia só, senón a nivel de España, non? Só un detalle, o escudo da cidade da Coruña ata o ano 36, incluso uns anos máis alá, non? Pero bueno, porque se quitou despois, pero ata o ano 36 tiña precisamente un libro de libre pensamento por riba da Torre de Hércules. Quero decir con isto que, bueno, esa sociedade, ese pasado tamén, bueno, ten unha pegada, evidentemente, no desenvolvemento da súa cidadanía, dos seus valores democráticos, non? Do seu comportamento e pautas, non? Que ainda se teñen hoxe en día, non? Mentres a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña sinala en vermello outros espazos que consideran claves para seren declarados lugares de memoria. Falamos do vello cárcere da cidade e do memorial ás vítimas do Portiño, que recorda os 20 mozos que faleceron naquela fuxida frustrada desenvolvida en marzo do 37. Carlos Babío é o presidente da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica. O cárcere, de feito, non solamente vamos a pedir que se declare como lugar de memoria democrática, senón que, ademais, estamos a promover a recuperación da memoria e de documentación de toda a represión que sufriron persoas no cárcere da Coruña, represión política, en todos os períodos do franquismo. Desde o ano 1936 hasta o final da guerra, no 1939, despois a represión que sufriu a poboación, incluso ligado ao Pazo de Meirás, porque moita xente pasaba polo cárcel polo simple feito de que eran considerados perigosos e Franco tiña previsto pasar uns días en Meirás, e ese simple feito era xa justificaba o ingreso en prisión hacinados, no cárcel da Coruña, bueno, pues, ou a represión que se someteu a guerrilla antifranquista, non? A resistencia antifranquista, é dicir, polo cárcere da Coruña pasou moita xente da guerrilla e moitos deles foron axusticiados a Garda Civil no patio dese cárcere, non? Por non comentar, pues, por exemplo, a represión que sufriu nos últimos anos do franquismo, a partir dos últimos anos dos 60, a poboación que reclamaba libertades, non? Avanzar nun régimen democrático, non? E toda esa xente pasou pola cárcel e existen testemunhas desa represión que sufriu a poboación, que o cárcere da Coruña era o epicentro desa represión, non? É dicir, é un dos elementos que utilizaban na represión da Coruña. Preguntábasme pola fuga do Portiño, non? Polo lugar do Portiño onde, bueno, pues hubo mortos ametrallados polas autoridades, pola Garda Civil franquista, moitos outros morreron afogados nun intento de fuga que tivo lugar no ano 1937, outras 27 persoas pasaron polo cárcere da Coruña e 15 deles foron
asesinadas, non? Fusiladas no campo da Rata, non? Hubo outra das persoas que participou desa fuga que foi paseada no campo da Rata tamén, conducido desde o Portiño ao campo da Rata para ser paseado. É un lugar singular da memoria da Coruña. O cantante Pucho Boedo estivo dous irmáns que participaron desa fuga con resultados dramáticos, non? E desde logo, ainda este ano que celebramos, como todos os anos, non? Os actos alrededor da República, pois a propia homenaxeada nos contaba memoria desa fuga, memoria de persoas que participaron nesa fuga do Portiño e o final que tiveron, non? Entonces, bueno, sin duda a dúbida se existe memoria do Portiño. De feito, xa existe un monumento que é o que pedimos que se declare como lugar de memoria, como memorial de que lembra a esas vítimas da fuga do Portiño. Mentres tanto, en Baiona, como todos os anos por estas datas, a veciñanza recorda os 9 veciños do Valmiñor executados o 5 de outubro do 36 en Baredo. Falamos da Volta dos 9, esa maldita curva situada na estrada que vai de Baiona a Guarda e onde os fascistas levaron 9 homes que sacaron das prisións de Vigo pros asasinar. Era a vinganza dos golpistas tras a morte dun falanxista no medio dunha rexerta. Durante 40 anos, naquel lugar, 9 cruces pintadas no asfalto lembraron as vítimas da matanza. Hai 20 anos, levantouse ali un monumento na súa memoria. Fala o historiador Carlos Meixome. Ás veces, falase de cando empeza a recuperación da memoria. Neste caso, pois empezou inmediatamente despois dos feitos. Os feitos foron tan traumáticos que aos poucos días no lugar en que se cometeu o crimen apareceu unha raya horizontal cruzada por 9 rayas verticais. Eran a homenaxe que se facía, pero esta homenaxe fíxose inmediatamente despois dos feitos. Durante anos borrábanse esas marcas, esas cruces, pero volvía a aparecer. O Concello de Nigrán colocará unha loseta diante da porta da casa de cada veciño do Concello represaliado polos fascistas. As primeiras serán pros 4 nigraneses da Volta dos 9. Pero hai máis enclaves similares repartidos por toda Galicia, como o Pozo da Revolta en Marín ou o Monte da Caeira en Poio. Alí era asasinado o 17 de agosto de 1936 Alexandre Bóveda. Sparsky, Adrio, Bóveda, Fouces, Martelos, Patria. Xullo do 36, cando a vergoña abafa, ludres postas apóstemas. Levan Alexandre Bóveda a ríos hilandeiros, leda cantiga da terra desfollada polo vento. Onde vai a frol das froles, que foi do verde luceiro. Un piñeiro, secou de tantas balas. Corvos de alma de aceiro pairaban sobre a fralla. Alexandre Bóveda, meu irmão, pai desta patria triste, escura, invoco a Rosalía Castelao, nomeo a vida túa, nobre pura. Alexandre Bóveda, semente colleita fidel da lealdade. Si vive Galicia e a súa xente, a túa morte non pode ser verdade. Hoxe na ferida aberta no 36 queremos achegarnos a figura de Alexandre Bóveda, fundador do Partido Galeguista, redactor do proxecto do Estatuto, man dereita de Castelao, e unha persoa que destacaba pola súa cultura, pola súa intelixencia e que foi asasinado polos fascistas nos primeiros compases do golpe. Queremos coñecelo un pouquiño mellor coa axuda da súa filla Amalia Bóveda e tamén do seu neto Valentín García Bóveda, integrante ademais da Fundación Alexandre Bóveda. Que tal? Benvidos os dous. Boa tarde, aquí estamos. Boa tarde, Miguel.
Non sabedes as ganas que tiña de falar con volos dous. Dicía Lois Tobío que Alexandre era un home de acción, cunha cabeza clara, con moitas dotes de liderado e de comunicador, unha persoa moi preparada, moi competente e tamén algo mandón, a quen todos escoitaban con fervor, empezando por Castelao. Non sei que vos parece. Non, que certo. Sí? Tamén era así na casa? Polo que lle contaba a súa nai? Non, na casa nada de mandón. Na casa non? Non, na casa todo era dulzura. Pero unha persoa, como dicía antes, moi preparada, non? Para a época que lle tocou vivir, funcionario de Facenda, sacou o número nas oposicións, con 20 e poucos anos consegue praza en Pontevedra, entra en contacto xa, non, Amalia, Valentín, coa intelectualidade da época, tamén co galeguismo e empeza xa a colaborar en prensa pronto, non? Sí, empeza xa a reunirse con os que estaban no galeguismo no Café Moderno. E ali, el, cando veo a Pontevedra, empezou en a Polifónica. Chegou a Pontevedra con a maleta, e a maleta preguntou onde estaba a Coral Polifónica e presentouse ali para cantar na Polifónica. E despois xa foi coñecendo a xente. E xa o incorporaron porque era un funcionario modelo, bo funcionario, entón interesaba a xente, entón xa o colleron, xa el xa viña para ser algo, porque el desde xoven xa quiso facer algo por Galicia. E pronto encaixou xa, non? No ambiente de Aquí encaixou la mar de ben. Xa viña, eu penso que xa viña un pouco recomendado por a xente de Ourense que xa o coñecía dali. Entón xa en Ourense coñecía a Vilar Ponte, a toda esa concurrencia xa do partido. Entón o querían aí porque sabían que lles iba a facer moito ben telo con eles. E tamén naqueles anos, Amalia, foron anos nos que coñeceu a quen se convertiría na súa muller, non? A Amalia Álvarez Gallego, coa que casa no ano 30. Na Polifónica. Na Polifónica. Sí. Pois non a coñeceu. Si, antes ia, se me permites, Nuria, que antes ia dicir eu que chegou coa maleta, preguntou pola Polifónica e por entrar na Polifónica estamos nós aquí. Prácticamente, claro. Onde coñeceu a súa dona, si, viña moi preparado, así por completar, pero efectivamente, ele xa viña cunha formación autodidacta a nivel económico, que o que lle levou despois, aparte de pasar por varias academias, a ter ese número, como decías na introducción, no? O número 1 das oposicións a Facenda. De feito, ten unha primeira discusión antes de chegar aquí con Calvo Sotelo, porque o quería no ministerio. Quería no alá, sí. Sí, quería para alá. El decía que, bueno, que sí, sempre que pudiera, pues, traballar dende aquí. El quería voltar a Galicia. Bueno, foi imposible. Sí que hai, participou non me lembro ahora exactamente se foi xa antes de chegar ou un pouco despois, nesta comisión pola que se creou CAMSA, que lle sonará aos que xa temos unha idade, non? A Compañía Arrendataria el Monopolio de Petróleos S.A., ese era o acrónimo. A realidade é que daquelas a xente era, a ese acrónimo decíanlle como acaparar millones Prieto, Sotelo e Anido, que eran os ministros daquelas que levaban o tinglao. Bueno, con esta cousa entendemos que, bueno, que non estaría cómodo, efectivamente, o mellor nesa formación de CAMSA. Ven para aquí, sigas coas súas ideas galeguistas, que xa traía de Ourense, ali tiña coñecidos, e aquí, ademais, entronca, claro, hai que ter en conta que coñecen a Polifónica Amalia, pero a máis Amalia é filla de Álvarez Meses, que xa era do Seminario de Estudos Galegos. E había un movimento cultural enorme tamén na propia vila de Pontevedra, enormísimo, vamos, un movimento sociopolítico, que a veces cando falamos de cultura destas xeracións, que estaba todo moi guai escribir, escribían moito, pero participaban máis na política que participamos agora. O cal, efectivamente, pois entronca, como decía Amalia, mamá, no Café Moderno, ali xa coñece a todos os que habían,
e xa estaba na montaxe o que era o Partido Nacionalista de Pontevedra, se mal non me lembro tamén, había o Partido Nacionalista de Lugo, despois todo conflúe xa no propio Partido Galeguista. Pero antes diso, sí que estaba o Partido Nacionalista de Pontevedra. E el traía unha pata que lle faltaba ao galeguismo, fundamental, porque o galeguismo, igual que agora, é predominantemente cultureta, non o digo pejorativamente no sentido máis estrictamente cultural, pero ao final, como ben decía Bóveda que nos ensinou, pero o galeguismo require de cifras, claro. É dicir, a autonomía require de cartos. O desenrolo cultural e o desenrolo socioeconómico dunha autonomía depende tamén dos cartos, co cal traía esa pata que lle faltaba tamén ao resto, que era, sí, moito galeguismo, pero aquí imos a falar de como conseguimos o noso, que ao final era o que non má sei literal, pero viña dicindo, dice, o paisano galego non vai creer na autonomía hasta que vexa que cos seus propios cartos é dono do seu futuro. El creía que outra Galicia era posible, non unha Galicia de progreso, e comezou a traballar arreo para facer realidade ese soño e empezou a colocar, como dixo, os alicerces, non, do que debía ser o novo país, non? Tuvo que facer moitos equilibrios, non, dentro do propio galeguismo, Valentín, porque había moitísimas sensibilidades que ian agromando e a cousa non era fácil de sobrelevar, non? No, de feito non hai. Pensamos que agora é diferente o de antes e seguimos igual, non? Non hai moita diferencia. A diferencia, posiblemente, sexa capacidade de cesión que tiveron nese momento. Cando se monte ese partido galeguista, que parece que foi unha cousa idílica, sinxela e tal, como ben dis, é dicir, hai sensibilidades moi diversas e ademais hai entendementos de como afrontar un obxectivo común moi diversos. O que funcionou moi ben era o entendemento dese obxectivo común. Ali tiveron que claudicar porque decían, vale, pero é o mal menor claudicar todo isto porque efectivamente viñan dun contexto onde había dictaduras, dictablandas, pronunciamentos, entón estaban perfectamente conscientes de que ou se conquería ese camiño ou a cousa iba moito peor. E aí fixera tamén Castelao a viñeta, que non me lembro literal, non sei se vos lembrades vos, que decía, estamos facendo a obra, que non hai que poñerlle a trancos, non? É dicir, cando a obra está facendo, quen veña aquí, que venga a participar, non a poñer a trancos a obra, non? Un dos atrancos foi a chegada do Bieino Negro, non? Eses proxectos quedan, temporalmente paralizados, Bóveda é desterrado a Cádiz, vese obrigado a vivir afastado de Galicia, durante uns meses, igual que ya aconteceu a Castelao. Non sei como viviu ese distanciamento forzoso, como viviu ese episodio? Distanciamento político ou familiar? Os dous, ambos os dous. Familiar moi duro, porque él era familiar completamente. Él vivía a política, pero tamén vivía a familia. Pero sabes que en 6 anos hubo 5 rapaces. Sí. Él decía que quería ter alrededor da mesa aos 12 apóstoles. Hubiéramos chegado a ser 12 se él hubiera vivido. No, ese ritmo sí. Sí. Bueno, hai que entender tamén a mentalidade dun Bóveda absolutamente cristiano. Sí. Claro, cristiano acérrimo, entón, efectivamente, para eu imagino o duro que sería, a nivel emocional é duro para calquera, non? Que se separen da familia dun xeito tan injusto, sabendo que, ademais, quero dicir, calquera é capaz de empatizar nese contexto. Políticamente tamén perdeuse, aunque él estaba en contacto con todos os de aquí que escribían cartas e demais, pero non o tiñan a él. Entón pedían que voltara, pero claro, hasta que non o deixaron vir. E regresou e volveu quizáis con máis forza que nunca, non? A preparar as eleccións do 36, nas que a Fronte Popular arrasou directamente, aínda que el non conseguiu o escano. Sí, el defeito, mira que curioso é o destino, non? Porque el perde de feito hai un pucheirazo moi sonado na provincia de Ourense, hai varios pucheirazos, non? Pero na provincia de Ourense, que é onde el presentouse por Ourense. En Pontevedra preséntase por Ourense.
Bóveda perde o escano, e iso que o Partido Galeguista presenta urnas, pechas o reconto de votos, xa anecdóticamente conto así, pois en Ourense pechas o reconto de votos, presentan urnas o Partido Galeguista á Xunta Electoral que ainda estaban precintadas en abrir, e o reconto de votos pechados. Resulta que deciden que, bueno, que entre revoltas, por non abrir un melón máis peligroso, concedenlle escano, que tamén iba por Ourense, Calvo Sotelo, e non o ten entón Bóveda. Uns meses despois das eleccións, Calvo Sotelo morre asesinado en Madrid desenrolando un escano que non lle correspondía, e Bóveda é detido en Pontevedra, posiblemente non estaría porque estaría presentando xunto co Castelao como deputado nas Cortes o Estatuto. Tocaría estar en Madrid cando alzamento. Pois digo, mira que alucinante, porque podríamos ter os dous vivos. E así chegamos a xullo do 36, prodúcese o alzamento e comeza directamente a cacería, non? Foron a por el xa desde nun primeiro momento, de feito foi unha das primeiras persoas en ser arrestada e posteriormente asesinada. Foi a de Alexandre Bóveda unha morte táctica? Unha especie de acción exemplarizante por parte dos fascistas? Sí. A de Bóveda e outros moitos. Os militares fascistas efectivamente non se podían permitir manter unha fronte de guerra en Galicia, tiña que ser retaguardia. Entón, uns sitios, o que fan os militares para chegar e eliminar unha fronte de guerra é arrasar, que foi o que se fixo aquí. En 2 anos e medio puxémonos en 3.600 víctimas sen fronte de guerra alguna, é dicir, sen dispararse. Foi todo quitando poucas escaramuzas, o que ocorreu foi unha represión brutal pensada para iso. E, obviamente, se pensamos na Pontevedra daquela, imaginamos como pode funcionar isto a nivel terror na población, non? Na Pontevedra desa do 36, onde Bóveda era todo, un mozo super coñecido, coñecido por quen era e coñecido por como era, e cuns contactos enormes tamén daquela, non? Agora, se ti detes a un home o que ve a población é, carai, sendo Bóveda sen posibilidade de defensa ninguna, sendo quen é, acaba fusilado, os demais entran en pánico, porque xa saben que o seguinte, claro, decir, se el non se puido nin defender, imagínate que pasa cun calquera. Sí, terrible. Gustaríame seguir un pouco eses pasos de Alexandre Bóveda en o 18 de xullo do 36. Prodúcese o alzamento, vai ao goberno civil de Pontevedra, interesarse pola situación, e que pasou entón, Valentín? El sube o goberno civil de Pontevedra, que estaba tamén na Deputación. E ademais vai porque el despois xa voltara a Facenda, pero durante un tempo tiña excedencia de Facenda e foi funcionario da Deputación de Pontevedra. A Deputación interésase por como vai, incluso chegan a chamar, non me lembro, pero me parece que a Ourense, como tiña coñecidos incluso, o capitán que suba de Telo, un Sánchez Cantón, ou alguén dos que sube, dos militares, pregúntalle se pode facer o favor de chamar para ver como está a súa familia non sei onde. E fai ese chamado e consigue contacto. A el detéñeno. Lévano xusto enfrente á Deputación, o que hoxe é a Facultade de Belas Artes de Pontevedra, era o cuartel de San Fernando, onde saleu a dotación militar que foi a Deputación a detelos, non? Porque aquí deteñen a Bóveda e a Guiance, a Mancio Camaño, a máis que había ali. Aínda que os xuizos despois van por outras vías distintas, non? Bóveda vai xunto con Guiance na súa causa, a causa sumarísima é dos dous, de Bóveda e de Guiance. Pero collen a Bóveda, levan ao cuartel, toman algo amigablemente, dinlle, bueno, para comprobar que todo está ben, o propio 18 non se cursa acusación ninguna contra el. E deixano marchar. Bóveda marcha. O que si lle din é que teña cuidado, porque dalí a súa casa en Pollo le iría na avenida de Andurique, en frente do Pazo de Besada, pois como a 1,5 km aproximadamente de dalí, desa Alameda de Pontevedra, había que cruzar a Ponte Abarca e dinlle, bueno, por ali pode haber escaramuzas, bueno, unha bala perdida, bueno, que mellor quedará aquí. Efectivamente, queda aquí, vais a Rúa do Oliva, a casa dos seus sogros, na casa de Álvarez Limeses. E incluso ali, despois xa, entramos en dudas durante anos de se Bóveda, este outro episodio moi interesante na súa mentalidade tacticista, porque Bóveda era un tacticista alucinante,
se puidendo ter fuxido, porque pudo, sí, non, eso non o verdade. fixo. Entón, sempre estamos na discusión de Bóveda quedou pensando que tiña posibilidade de defensa, que non ia ocurrir o que ocorreu, non? Exactamente. Que teria fuxido, ou Bóveda quedou... Non, eu teño outra teoría. A ver. Ou Bóveda quedou... Teño outra teoría, pero porque hai testemunhas, agora conto. A máis desto falouse pouco. O Bóveda quedou sabendo que posiblemente, aínda que non tivera defensa, e así testemuñou despois no xuízo, cando dande as últimas declaracións, di que a súa morte estará seguro que causará, que logrará máis adeptos á nosa causa. A causa de efectivamente, da nación galega. Por qué? Claro, desto a única testemuña é nunha entrevista que lle fai Xosé Fortes, isto é, contomo el oralmente, non hai documentación sobre iso, pero Xosé Fortes nunha entrevista que lle fai a Filgueira contalle que subiran, que el sabía que avisaran, que fora alguén avisarlle, alguén do partido, sen decir nome, pero que foran avisar a Casa do Oliva a decirlle fuxe porque nos acabamos de enterar por outro militar e tal que nada, que o que van é a chimparte. Marcha daqui porque non tes, van a matarte. Ti estás xa sentenciado. Esa a mensaxe que lle trasladan a Bóveda. E Bóveda di que baixo ningún concepto. Que eso sería como darlle forzas a él, e que el aí non puxe, non fixo nada e así se vai demostrar. É unha miña teoría, efectivamente, porque esas son todas lucubracións, pero nunha mentalidade dun tipo que ademais sabía ver chegar as cousas, non lle podemos adolecer a Bóveda de inocente. Pode ser moi boa persoa, pero inocente non era. De feito, sabía organizar un partido, alguén así non é parvo. Por que digo isto? Porque posiblemente digo, bueno, pois se me defendo podo zafar, e se non me defendo ao final, igual consigo pois o que acabou dicindo el, que a miña morte logrará máis adeptos a nosa causa. Ese testemunho fai que Bóveda non escape. E a partir dali, bueno, xa se fai un proceso, chamanlle xuizos sumarísimos, é unha farsa sen garantía xurídica algunha, onde o propio, de feito, o expediente está no arquivo de Ferrol e pódese consultar perfectamente, o que non está todo transcrito, non o temos todo transcrito, pero a gran maioría, bueno, pues, o abogado defensor é un militar alzado. Incluso hai momentos onde o abogado defensor quere defender o seu... quere facer valer a defensa do seu defendido, do acusado neste caso, hasta o fiscal, que era Rivero de Aguilar, tremendo tipo, vamos, mándalle calar, e como, claro, o fiscal era comandante, o defensor un teniente, se tenía que callar. O rollo despois é pensarmos que se tivo algún tipo de xuízo, claro, porque o chamarlle así tamén era algo que os militares facían moi ben, revestir un asasinato público dunha legalidade. O caso é que a familia, aínda que moveu Roma con Santiago para tentar evitar o inevitable, Bóveda foi condenado a pena capital e pasou aínda unha temporada en prisión. Como foron, Amalia, non sei se lle contou a súa nai, como foron un pouco eses días de prisión? Puiden ocasión de ler que foron momentos insoportables por ese tránsito de reclusos que sabía que os sacaban dali para asasinalos e ele era consciente en todo momento do que lle iba a pasar, non? E ela supo que en algunha ocasión tamén a él o sacaron da cárcere e o levaban de un lado a outro e o que pretendían era que él saíra, andivera e poderlle dar pola espalda, pero él foi moi valiente en todo eso. De feito, ele está preso en Pontevedra, lévano a Caldas, voltano a Pontevedra, lévano a Ponte Caldelas, en Ponte Caldelas levan a la Fracha. Sí, pola zona da Fracha, que eu monto aquí pertiño de Pontevedra, dinlle que baixe. Baixa e tal, el dixo que no. A mí si me queren matar de cara, non de espalda. Que se me disparan, que sexa así, aquí. E incluso despois, non sei quen testemuña. Non, querín que un deles dixo ya outro, mira, vámonos que nós aquí non temos nada que ver. Claro, a Guardia Civil, que o levaban, decían, se queren este tipo de historias que faban os cívicos, non? Que ao final eran os grandes asasinos, despois había de todo, vamos, pero de feita eso, pois recala en Ponte Caldelas, queren ali pois pasear, volta para aquí. Moveron Roma con Santiago, acudiron por todos os lados, a mensaxe sempre foi a mesma. Eso
non ten solución. Sí, acudiron a Madrid, entre as persoas que acudiron foron as mozas de Praceres. Ah, sí? Sí. Claro, ademais Bóveda decía antes que era moi bo cristián, estaba moi ben considerado, incluso siga vendo, e había tamén un clero, un alto clero galeguista daquelas, móvense por todas as esquinas, é dicir, como a nivel civil non foron capaces, a nivel militar non se puderon mover moito, porque aí non había moito coñecemento nesa rama, a nivel eclesiástico movese moitísimo, e nada, e non se puido... Non se puido facer nada. Pois xa estaba determinado. Mira, por facer un inciso tamén, cando falamos do sumario de Bóveda, que antes falaba da testemunha de Filgueira e tal, tamén sempre había esta cousa de que Filgueira non foi a declarar. No, é dicir, no sumario non existe chamada a declarar a Filgueira. Cousa distinta é que podía ter feito máis, indubidablemente, non? Mollarse, claro que sí e non o fixo. Aí o medo libre. Pero cando que algo que sempre discuto moito que me dicen, é que Filgueira non foi, digo que Filgueira non foi porque non foi chamado. Se no sumario, é dicir, se no proceso sumarísimo, chaman a alguén a declarar, se non está en media hora, está la Guardia de Asalto petándolle na porta en 5 minutos. Sí, exactamente. Non consta chamada a declarar baixo... Non consta, ademais, hai unha cousa moi clara. Filgueira, miña nai sempre tuvo moita amistade con a familia de Filgueira. Sempre estiveron moi unidos. Moi unidos. Porque eu recordo de ir de pequena a casa de Filgueira cantidad de veces. Sí, tiveron moi boa relación. Tiveron unha relación moi boa. Non sei se foi o tío Alejandro, que era dos maiores, pero como é a cousa que iban velo ali a cárcel, el decía, tráedeme libro. Era o tío Alejandro. Foi, sí, teu irmán. Sí, meu irmán. Ao final, cando xa iban a marchar, dixolle, traédeme libros. Dixo. É o que lle pediu. Eso acordábase Alejandro moitísimo. Sí, e ademais, despois da entereza del, de que iba Amalia ali e iban tal, era el quen consolaba. Sí, iba a preguntarvos, a víspera do asasinato recibiu a visita, non, da súa familia. Quería saber eso, se me podíades contar un pouco como foron eses últimos momentos cando a visita da familia que non foi a Amalia. Non a deixaron ir. Non a deixaron. Non. A familia non a deixou ir porque ela xa tiña a mitad do embarazo feito. Estabas ti aí. Estaba eu aí. Sí. Entón, pidíronlle que non fora. Xa. Nin foi aí, nin foi a Capela de San Amaro, que foi onde estivo el de corpo presente. E aí tampouco a deixaron ir. Ela, o que sí, que di que sentiu os tiros. Sentiunos. A caíra. Mira unha cousa moi así. El fusilaron ás 5:30 da mañán. Eu nacín ás 5:30 da mañán. Que casualidade, non? Me decía a miña nai que era unha casualidade tremenda. Amalia, como lle explicou a súa nai cando era unha nena que foi o que lle aconteceu ao seu pai? Como lle explicaba? Pois nada, non, ela falaba pouquiño. Había que sacarlle, mentras fui nena non me enterei de nada. Empecé a enterarme sobre os 8 anos, así, cando empezou miña nai, tiñamos as misas na capeliña que había ali en Pollo Pequeno, que, bueno, son Salvador, entón, despois deso, da misa, o día 17 nos levaba a San Amaro, ali a rezar por meu pai. El quería ter todo preparado, non? Para a súa última viaxe, escribiu 3 cartas, unha a súa muller e fillos, outra a un irmán, outra a Pedro Basanta, cartas cheas de dignidade, de amor, tanto por Galicia como por vós, como polos seus, non, Amalia? Hombre, sí. Madrugada do 17 de agosto de 1936. Choliñas, miña peque, vidiña, quixen escribirche moito, mas xa sabes canto puidera dicirche. Perdóame todo. Que os peques me lembren sempre. Que cumplas todos os meus encarregos. Eu, Almiña, estarei sempre con vos como che prometí.
Hallan uns minutos e teu valor por vos, pola terra, por todos, vou tranquilo. Adeus, vidiña. Vive pros peques e os vellos. Abrazaos, confortaos. Sé ti, miña pequeniña, admirable, a máis valente de todos. Alá sentirei ledicia, satisfacción de ti e de todos. Lembrarei vos sempre, velareis por vos. Adeus. Contigo, cos peques, cos vellos todos. Estareis sempre na lembranza, na máis grande, a máis fonda, a máis infinita das apertas, o voso Xandro. E ademais quixo levar no seu peto a foto dos seus neniños, non? Para telos moi preto del. Claro, a miña non a podía levar. Non, a túa non. Ela non facía. A túa non, pero sí, dos teus pero irmáns. efectivamente, hombre, dito así, deulle tempo, porque ao final estivo tempo preso, non? E ao final teste que someter a subir mentre dura o proceso. Bueno, non é algo sorpresivo. Pode ser sorpresivo a detención, pero non sorpresivo ao final. Agora, efectivamente, nun proceso onde estás detido, tes tempo de maduración do que vai ocurrir, pois deulle tempo con esa mentalidade absolutamente calculadora a telo todo como ele gustaba, perfectamente calculado. Mi patria natural es Galicia. La amo fervorosamente. Jamás la traicionaría. Aunque se me concediesen siglos para vivir, la adoro hasta más allá de mi muerte. Si entiende el tribunal que por este amor entrañable debe serme aplicada la pena de muerte, la recibiré como un sacrificio más por ella. Hice cuanto pude por Galicia y haría más si pudiera. Si no puedo, hasta me gustaría morir por mi patria. Bajo su bandera deseo ser enterrado. Si el tribunal en conciencia juzga que debo Chama moita serlo. atención a enteireza, non? A valentía. El pediu que non lle vendaran os ollos, que quería ver o que iba a pasar con el. Tivo tempo incluso para perdonar os seus verdugos e desde logo pediu ser enterrado envolto coa bandeira galega, non lle o permitiron, pero houbo quen o facilitou, non? Pero sí, esto bueno, eso é verdade, pero hai quen dubida se foi verdade ou non, pero miña nai di que eso foi verdade. El foi o da bandeiriña pequena no peto, non? Pero que levaba dentro a bandeira galega. De feito, a bandeira coa que pretendían enterralo, que case, é dicir, se lle deixaran cumprir esa vontade, estaría enterrado coa bandeira do Liceo Casino de Pontevedra, coa bandeira galega. A sede do Partido Galeguista está pegada. E claro, a primeira bandeira que tiveron a man pillar para ir a salida, acompañalo e leválo como bandeira para enterrar foi esa. Despois non lle permitiron esa bandeira, pois voltaría ao seu sitio, imagino. E cando Cesto di que coñecía un dos guardias que lle permiten ir a apertalo, pero despois tamén estivo en San Amaro, bueno, que en algún momento de achegarse a... chegou a ele, pois lle dar un bico e... Sí, a bicar o cadáver e que ali pois lle mete unha bandeiriña agochada no peto, porque se a miraran, pois non deixarían ir con ela, claro. E o día 17 brutalmente asasinado, non sei en que condicións quedou a familia. Amalia, unha muller moi nova, viúva, con 4 fillos pequenos, unha nena en camiño que era vostede. En que condicións quedou a familia e como puido sair adiante Amalia? Pois con moita pena, bueno, moita tristura, moi difícil, pero bueno, en medio de todo, ela non económicamente axudáronlle moito. Axudáronlle meus avós, os de Ourense e os de Pontevedra, aunque os de Ourense, meus avós de Ourense, eran persoas de poca... non sei como decir. Eran moi humildes. Eran moi humildes. Vamos, Bóveda provén dunha familia absolutamente humilde, que coñeza a casa onde el se criou de rapaz na Rúa Barreira, é unha casiña desas da Rúa Barreira, pequerrecha de todo, vamos,
eran moi humildes, pero a familia de Amalia era unha familia xa burguesa, ben acomodada, o pai o sogro de Bóveda, Xerardo Rodríguez Meses era inspector de educación, era alto funcionario, mas viñan de boa familia anterior, bueno, unha familia que gracias a iso puderonse manter. E despois ela quiso traballar porque ela non había acabado a carreira de magisterio porque enfermara e entón o pai Xerardo non a deixou continuar con os estudios e despois cando enviudou foi cando ela acabou o que lle quedaba de a carreira. Al acabar a carreira empezase a preparar para facer as oposicións de magisterio, pero salen tamén a vez salen as oposicións de Facenda. Entón ela pensou, dixo, se eu collo e me meto no magisterio, meus fillos van vivir sempre metidos en unha aldea, porque a mí onde me van mandar non me van a mandar ao mellor sitio, sobre todo sendo quen son. Sí, bueno. Mandaríame a aldea máis humilde, máis remota para que Mestra de escola era un problema daquela, sí. E entón foi cando se preparou para a Facenda. E que significaba Amalia para Alexandre? Toda a súa vida, porque el solo quería vela feliz a ela. As súas choliñas. Esas choliñas. E nada, el unha vez antes, estando na cárcel, dixo, se eu hubiera feito caso a ela, non estaba aquí. Temos que entender o presente tan fabuloso o duro que foi conseguir. É unha malas leccións. E outra é a propia da Amalia de vida, de decir, pois, como alguén é capaz de sobrepoñerse a algo tan terrorífico, porque non é terrorífico porque é que che toca despois convivir cos verdugos. Aí está. Eles. Decir, como chegou a sobrepoñerse Amalia e a outras miles de Amalias que hai polo país adiante para chegar a darnos este legado que agora pelexamos que traballar a memoria máis desde a perspectiva máis amorosa, leda e de procura de xustiza. Sí. Algúnha vez os verdugos pedíronlles perdón? Non, que va. Nunca. Que eu teña constancia, nin no caso Amalia, en ningún caso. Non, e miña nai, ademais, contaba que ela creía que había xente que a quería, apreciaba, en cambio, algunha vez que pasaba pola rúa de Oliva, casi a escupían. Bueno, había que... O asesinato de Bóveda provocaba eso, a significación absoluta sí, despois. Que despois que ela pasou no mal por eso, porque a xente por medo por lo que fora cruzábase con ela e retiraba a cara. Repudiaba. Entón, eso tamén doe. Xa, hai uns meses aquel xuizo totalmente irregular o que foi sometido Alexandre Bóveda foi declarado ilegal e ilexítimo a beiro da Lei de Memoria Democrática, foi nun acto moi emotivo presidido polo presidente do goberno Pedro Sánchez. Non sei que significou aquel xesto para vos, sentides vos reparados? O documento de reparación que te entregou o presidente. Eu aquel día penso que estaba entre nubes, porque pensando, decía eu, total, vimos aquí, perdemos o tempo e tal, total para nada. Que non é nada, porque o que pretendemos é que anulen o suízo. É o único que me poden reparar a min é que eu hubiera feito reparación a miña nai, porque miña nai morreu con a pena de que se o home foi ajusticiado por que como quen di por malo. Por poñer contexto, mira, o único que lle escoitei pedir a miña avoa públicamente non foi nada máis que ela quería un papeliño que dixese que o seu home baixo ningún concepto traicionou a patria. Quería un papel que puxera eso. Dicía, non quero nada máis, eso non ten coste ningún. É dicir, xa, e a pesar de pedir iso, morreu no 2000... No 2001, sen telo. No 2001, que non falamos do 75, desa España que aínda estaba, 2001. No 2001. Entrando xa no século 21, en este estado non foron quen de darlle
ese diploma que ahora lle entregaron a filla. Entón, pero, bueno, o que me entregaron a min solo di que é unha reparación... No, di... Bueno, quero dicir, sí, emocionouche, por poner bueno, así. Sí, emocionar, sí, emocionoume, claro. Porque tal, pero despois, pensando fríamente, decía eu, que traballo lles costara, en vez de decir... que a reparación tal e cual, decir anúlase o suizo. Tan difícil é. E non, sigo pensando, eu xa sei que vou morrer a ver se meus fillos consiguen que ver en un papel tamén, como decía miña nai, ver no papeliño que ese suizo foi inútil. Anulado, vale. A cousa que ese documento chegou nos asinado no momento do goberno de Rajoy. Claro, saleu a lei, eu fixen a solicitude, tardaron, e ao final, a base de insistir, veunos témolo asinado por Rafael Catalá. Sí, que por unha banda é así, e non é vingativo que digo, nin tal, digo, me apetece que o asinara xente que sei que o estaba asinando sen gusto ningún, pero esta é a democracia, amigo, e se ves a xogar, isto é lo que hai. Entón, esa lei mellórase despois neste executivo actual, non? Amplíanse certos dereitos, entón dase este outro documento que amplía un poquinho, onde di que efectivamente que a democracia española recoñece ilexítimos, ilegais e ilexítimos todos os tribunais deste estilo e tal, polo cal anula as sentencias emanadas dos mesmos, non? Claro, é un documento que isto emite, aquí hai que ser moi explícito, porque é un documento que emite o Poder Executivo. Nas democracias, na maioría das democracias hai tres poderes, o legislativo, executivo e judicial, non? O legislativo legisla, o executivo executa, o judicial entra nos ámbitos judiciais. Por que digo isto? Porque o Poder Executivo non pode anular suizos. Fixo unha lei dentro do que pode. Que tería que facer, que o que quere Amalia, que queremos a maioría dos que... Bueno, a maioría, queremos a anulación judicial, non a anulación simbólica. Exactamente. Para ese segundo paso, o Poder Legislativo, o Parlamento, de aí tería que emanar unha lei aprobada que poida facerse cargo executivo onde se modifique a actual lei do Poder Judicial. Porque os suíces, coa lei na man e coa lei da amnistía, proíbe os suíces, e aí está Baltasar Garzón inhabilitado por meterse niso, non? Precisamente reabrir ese tipo de causas. Entón, aínda que haxe suíces superdemocráticos que queiran meterse nese fregado, non o poden facer porque directamente están prevaricando. Entón, hai que abrir unha lei que ou ben anula a amnistía ou modifique certas premisas legais que lle permitan aos xuíces coller esta causa, ir ao expediente de Ferrol, porque este papel, por exemplo, que lle dan a Amalia sobre Bóveda, eu hoxe vou agora ao expediente onde está depositado o xuízo sumarísimo de Ferrol e ven cunha dilixencia administrativa conforme se deu cumplimento desa sentenza. Que o que teríamos que ter para que ese xuízo fique anulado legalmente? Unha disposición posterior nese sumario onde diga, pois tal xuíza, con el visto bueno de tal lei, efectivamente anulo e declaro ilegal e ilexítimo este proceso. Eso sería o verdadeiramente, decir, a anulación verdadeiramente legal. E agora, onde vou? Porque digo, podo xustificar porque todos queremos anulación legal, pero o Estado español non se pode permitir o luxo, isto hai que contalo así, de anular eses suizos, porque entón daría lugar a que ti, como filla viva ahora, lle reclames ao Estado unha responsabilidade patrimonial sobre non só a morte, porque este Estado é heredeiro do Estado anterior. Non hai unha ruptura, houve unha transición, é dicir, o Estado actual democrático herdeiro do emanado do golpe de Estado, co cal o Estado seguiría sendo responsable subsidiario patrimonial sobre a morte injusta a Alexandre Bóveda, sobre todos os reos que houve neste país. Entón vivimos nese limbo, pero no momento que se anule todo, que se faga legalmente, a mansalva de peticións que se abren aquí sobre devolucións de bens e traballo esclavo e asasinatos, etc., é unha barbaridade. Ora, desde o meu punto de vista, se queremos madurar como Estado, algún día imos ter que afrontalo.
Unha historia que comezou 89 anos atrás e que aínda ten moitos capítulos por escribir. Amalia Bóveda, Valentín García Bóveda, moitísimas grazas por pasarvos pola Ferida Aberta no 36. Foi un auténtico placer. Sí, pois o prazer debe de ser para Valentín, porque eu estuve máis calada que nada. Bueno, é un placer, Nuria, porque de feito, falar destas cousas, días publiques e as traballes, non? Fai que fagamos memoria pública de verdade. Porque tristemente, ata entonces, por así decirlo, isto quedaba nas conversas de casa. Claro. Que é alucinante. Entón, o teu traballo, Nuria, é fundamental, é básico, e chama cando queiras, por favor. Pois moitísimas grazas, de verdade, un bico forte aos dous. Unha aperta. Bico enorme. Graciñas a ti. Adiós. E coincidindo co ano Castelao, asistimos a un achádego sorprendente, a declaración de herdeiros de Castelao solicitada polas súas irmás no ano 72 e que permanece custodiada desde entón nun xulgado de Pontevedra. Un funcionario atopouna por casualidade facendo unha limpeza. Moi pronto poderase consultar no Arquivo Histórico de Pontevedra. Pablo López é o funcionario do auxilio xudicial que deu con este documento en agosto pasado. Foi facendo tarefas de organización no arquivo, pídennos bastantes declaracións de herdeiros de particulares, pois de casualidade apareceu o nome de Castelao e comprobei a ver se era o mesmo apelido, pero non era Castelao, Daniel Rodi Castelao. Pensades que podía ser outro Castelao distinto? Sí, porque en Galicia, bueno, hai bastantes ramas, pero non era o Castelao que todos coñecemos e do que celebramos o 75 aniversario do pasamento este ano. Este documento xudicial foi solicitado polas irmás de Castelao á morte de Virxinia Pereira, a viúva do intelectual galeguista, coa que mantiñan unha tensa relación. Determina que Josefina e Teresa Rodríguez Castelao son as beneficiarias do legado do intelectual galeguista. A directora do Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra, Carmen Corgo, pon en valor este documento. Hai unha serie de propiedades actuais que son, pois, por exemplo, a casa que tiña Castelao en Rianxo, que ahora pertencen a outras persoas. E aí se ve a secuencia donde de Castelao pasan as súas irmáns e das súas irmáns a esa familia. O Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra encargarase da conservación e da custodia deste expediente. No Museo de Pontevedra gardarase unha copia testemuñada, un patrimonio documental valiosísimo que moi pronto poderá ser consultado por quen o desexe en Pontevedra. Pois ata aquí chegamos. Grazas a Xosé Manuel, a Ixinio, Carlos, Emilio, Amalia e Valentín por facer un oco nas vosas vidas e pasarvos por aquí. Tamén a Fernán Macornic por acompañarme na locución. Moi pronto regresaremos con máis voces e máis historias e máis lugares que deben ser recordados. Naquel portal pois foi donde ao final pois se produce pois toda aquela historia que contan eles de que que daban a alternativa de salir cas mans en alto e que demais, e contan unha película intentando justificar que eles non foran os que causaran a morte de mi irmán, que non fora un asesinato en definitiva. Yo lo vi el día anterior del fusilamiento, vi todos los disparates que le hicieron, una cosa tremenda. Y no se han juzgado a esa gente que lo torturó. Todavía. Hecho en falta eso. Eu estaba desquiciado, desesperado, un pouco impotente, rabioso, e se me ocorreu facer unhas pintadas un balado da Lei de Padrón, donde puña a baixa ditadura, policía asesina e UPG, que era o partido que militábamos, non? E me deteñen en un dos bosques do interior da estrada que vai de Imo hasta Rois, que é onde eu iba a visitar a meus avós, non? E ali me deteñen.
Xa sabes que podes atoparnos en Spotify, iBooks ou YouTube. Ata cando queiras. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.